Hoxe estamos co profesor Alberto Blanco para falar sobre o monte galego e o seu aproveitamento ou desaproveitamento según se mire. Sabemos que el forma parte dun grupo de incendios forestais que deu conta ante o Parlamento de como mellorar a xestión dos nosos montes. E que é mellor que el para respondernos unhas preguntas. Hola Alberto e benvido a esta entrevista. Un problema que presentan os nosos montes é a plantación abusiva de eucaliptos, e ti así o tes manifestado. Por que esta especie é tan perigosa para o noso monte? Ben, o eucalipto é unha especie, en primeiro lugar, que é foránea, non é propia do noso país, veio de Australia hai un século aproximadamente. Por outra parte, é unha planta que ten unhas características moi concretas, é dicir, ten alta arde con moita moita intensidade, moi combustible, moi inflamable, e logo ten un problema que os propios incendios o que fan é propagar esa especie porque ten unha cualidade que é que as súas frutas, as súas características como planta fan que as sementes se esparzan de forma, moi intensa despois dun incendio, e onde había unha planta pois hai centos de plantas. Entón é unha planta invasora desde ese punto de vista, e deteriora bastante, absorbe moitísima cantidad de agua e en consecuencia é unha planta que ten condicións moi adversas para a ecoloxía dos nosos montes e influye de forma moi negativa pois para a limitación dos incendios forestais. E xa que non é beneficioso poñer moitos eucaliptos, que alternativas propós e como organizar as novas plantacións? Ben, desde un punto de vista forestal e desde un punto de vista de aproveitamento, do que son as especies forestais, habría que ir a unha sustitución do eucalipto por plantas autóctonas, sobre todo caducifolias do país, para obter, madeira de calidade. Porque un dos problemas que temos en Galicia é que temos moita madeira, pero temos madeira de pouca calidade. Por lo tanto, se traballamos na dirección de confinar o eucalipto e sustituir as masas incontroladas de eucalipto que existen na actualidade por caducifolias de calidade, pois teríamos xa un avance considerable, porque por unha parte limitaríamos os efectos negativos dos incendios forestais e controlaríamos unha especie que é invasora, e por outra parte teríamos uns resultados económicos positivos porque estaríamos traballando con madeira de calidade. Por exemplo, esa sería unha das alternativas que se poderían implementar no monte galego. Falamos ata agora da plantación da masa forestal, pero o monte pode dar moito máis de sí. Como se pode facer un aproveitamento máis diversificado dele? Ben, o monte galego ten moitas posibilidades máis alá do que a explotación de madeira. De feito, o monte galego, desde o punto de vista histórico, comezou a aproveitarse sistemáticamente como madeira de produción, é dicir, con un aspecto puramente forestal, pois nos últimos 100 anos, incluso menos. Por lo tanto, o monte galego ten outro tipo de alternativas, desde alternativas clásicas como é, utilizar que o cultivo da madeira e a produción de madeira, que obviamente é necesario, por lo tanto non se pode prescindir dese segmento da produción forestal, combinalo pois con outras actividades de tipo gandeiro, como por exemplo o pastoreo, a gandería extensiva, aproveitamento de cogumelos, o mero aproveitamento ambiental nas zonas de alto valor natural, o aproveitamento paisaxístico, e tamén se pode utilizar outras alternativas como é a micorrización, que é a intensificación da produción de cogumelos a partir dos bosques autóctonos, combinando, por exemplo, os castiñeiros, os bosques de castiñeiros cos fungos a través das técnicas de micorrización. É dicir, que hai máis actividades, máis alternativas que exclusivamente ao aproveitamento de madeira. E, por lo tanto, esa é unha das posibilidades que está aberta e que xa está vendo experiencias en esa dirección para aproveitar o monte desde o punto de vista multifuncional, que é o que realmente habría que facer en Galicia. E falemos agora da biomasa. Nos nosos montes temos un exceso desta materia, toxos, xestas, que se pode facer con ela? Poderíamos reutilizala para sacar algún tipo de beneficio?
Ben, a biomasa, é dicir, unha das cousas que é importante subliñar, por iso a importancia desta pregunta, é que Galicia, dentro de Europa, e desde logo dentro do Estado español, é a zona, é o país onde máis medra a biomasa, non? Pero do orden, pois, dunhas 10 veces máis que no sur de España, non? E xa incluso unhas 5 veces máis que Castela León, que temos aí ao lado. Por tanto, aquí o incremento da biomasa é un problema bastante grave. Que o que habría que facer? Eu creo que unha das alternativas xa se intentou, en parte está se levando á práctica, que é aproveitar os residuos forestales que normalmente se deixan unha gran parte no monte para valoralos enerxéticamente, é dicir, convertir, queimalos en centrales de biomasa e conseguir, pois, por unha parte, limpar o monte e quitarlle o exceso de residuos forestales e, por outra parte, pois, utilizar esa enerxía, pois, para a produción de esa enerxía negativa, non? Digamos, que pode producir ou pode favorecer o avance dos incendios forestales, pois, utilizala para a valorización enerxética, é dicir, para producir electricidade, por exemplo, non? A través da queima dos residuos forestales e da silvicultura. Por tanto, habría que facer máis silvicultura, facer máis rareos, clareos, quitar, digamos, todas aquelas plantas que son que xa cumpriron o seu ciclo biolóxico, que están xa ao mellor pois secas no monte, incluso pois quitar o exceso de biomasa das árbores, pois facendo podas, e con todas estas actividades de silvicultura, pois podense os restos originados por esas actividades, pois podense valorizar enerxéticamente e obter electricidade. Por tanto, iso sería unha vía para, digamos, disminuir a biomasa dos nosos montes. Aquela biomasa que non é necesaria. Entremos agora nun tema candente, a sociedade galega, os incendios. Hai pouco creouse un grupo de expertos en incendios forestais, do que ademais ti formas parte. Está dando resultados o feito de que o haxa? Bueno, isto é algo que non se pode medir no curto prazo. Algún resultado xa hubo, por lo mero feito de crear ese grupo. O importante dese grupo é que alcanzou un consenso moi elevado, é dicir, puxémonos de acordo unhas 7 persoas, 7 expertos e xente que coñece como está o monte, pois vamos chegar a un nivel de consenso bastante elevado, e iso xa é importante porque de unha maneira demostra que hai vontade desde distintos puntos de vista, hai vontade de encontrar algunha solución a este problema, non? Por lo tanto, xa se tomaron unha decisión de tipo técnico, pois en canto aos tipos de medios, a vigilancia preventiva, non? Que é unha das cuestións máis importantes, e habrá que esperar, non? No futuro, si realmente, digamos, a Xunta de Galicia, o Goberno galego, que son os responsables, non? De resolver este problema, si están de acordo e si están en condicións e si están dispostos, non? A aplicar todas as conclusións e recomendacións que nos lle trasladamos ao Goberno galego. Por tanto, isto hai que verlo, vai haber que verlo nos próximos meses e nos próximos 2 ou 3 anos, si realmente hai vontade política de levarlo á práctica. Segundo este grupo de expertos, ¿cuáles son as medidas que han que tomar para extinguir os incendios? E que está a facer mal? Bueno, esa é unha pregunta de resposta moi longa, non? Intentarei resumilo dicindo que as causas dos incendios está pois, nun país que temos que altamente desordenado. Hai que ordenar mellor digamos, desde o punto de vista territorial, digamos, o noso país, o territorio necesita ser ordenado, especificamente o territorio forestal. Por tanto, ese é un dos problemas máis graves. Outro problema que está na base dos incendios é, digamos, a desagralización, é dicir, o abandono da actividade agraria no medio rural, pois iso leva a que os manexos que antes se facían, os usos agrarios que antes eran predominantes no medio rural, pois agora estánse abandonando, están en desuso, están en retroceso, e iso pois crea un problema de que antes onde había cultivos, pois agora o que hai é matogueira, non? É biomasa descontrolada, non? E incluso cerca, incluso das propias vivendas, dos propios núcleos, non? Ese é un dos problemas máis graves que está na base, pois, evidentemente, se no medio rural, pois, se o medio rural está cuidado, a xente está vivindo no medio rural, vivindo do monte,
pois evidentemente, como ocurría pois hai 50 anos, pois os incendios eran moito menores e tiñan, digamos, unha dimensión moito máis reducida e limitada, non? Na medida en que eso está, digamos, en estado caótico, é dicir, hai moita menos xente no medio e incluso hai un avellentamento, é dicir, a xente que queda é unha xente maior, por tanto, máis vulnerable a xente por ser maior e máis vulnerable ao medio porque non hai xente capaz de atendelo, non? Por tanto, a desorganización territorial xunto con estas características de abandono da actividade agraria e avellentamento porque a xente marcha por problemas económicos, marcha para a cidade ou emigra, pois isto crea un problema estrutural no noso país moi grave que hai que acometelo pois con, digamos, poñendo o desenvolvemento económico do medio rural como digamos, un dos objetivos estratégicos do goberno, cousa que non está clara que vai a ser así. Entonces, mentras tanto, o que hai que facer é dialogar coa xente que hai no medio rural, concienciada de que o medio é algo fundamental e ao mesmo tempo pois modernizar e facer que o dispositivo sexa, digamos, o máis eficaz posible, pois con medios máis rápidos, utilizando a vigilancia preventiva, gastar menos en apagar o lume e gastar máis en vigilar e facer labores de prevención, non? Pois eliminando matoeira naquelas zonas máis críticas e buscando o apoio, digamos, das comunidades rurais para colaborar de forma voluntaria, mediante o voluntariado ou mediante a implicación da cidadanía na loita contra os incendios desde o punto de vista preventivo e despois modernizando o dispositivo con mellorando a vigilancia por medio de drones, por medio de patrullas de vigilancia voluntaria por parte dos habitantes do medio rural. En definitivo, que adiantamos un paquete de medidas de acordo con esta situación que non é a óptima, pois buscando tendencias de desenvolvemento rural e ao mesmo tempo pois adecuando o dispositivo contra incendios pois a estas características que acabo de decir, pois digamos, do que é o medio rural, do que é o medio agrario e o medio forestal. Nun artigo te faz referencia ao Plan Forestal de Galicia, dende cando está en vigor e que de ese plan cambiará o futuro do Monte Galego? O Plan Forestal de Galicia fíxose no ano 1992 e tiña unha vixencia pois hasta o ano 32, non? Por tanto, ainda quedan máis de 12 anos, non, de vixencia dese plan antigo, pero someteuse a unha revisión, un plan forestal único que prevé como que tipo de especies se van a potenciar no Monte Galego. Por exemplo, pois si vai haber máis pinos, menos pinos, máis caducifolias, si vai haber máis eucaliptos ou menos eucaliptos. Ese plan, pois, o que establecía era unha estrategia pois, do desenvolvemento do Monte Galego, un monte esencialmente productivo, é dicir, productor de madeira. Ese plan era o que preveía nos seus inicios e o que se demostrou é que ese plan, pois, na mitad, digamos, do seu mandato, pois se desviou claramente hacia, digamos, un descontrol do Monte Galego. É dicir, por exemplo, preveíanse unhas 200.000 hectáreas, non, de eucalipto e agora pois vai casi a 500.000 hectáreas, non? É dicir, desplazouse casi un 100%, digamos, os obxectivos. E ademais, digamos que esta especie que non é, xa falamos antes, que é unha especie foránea e que non é positiva desde moitos puntos de vista, por un punto de vista positivo porque é aproveitable para, digamos, ter celulosa e facer papel para as fábricas de papel, tamén para algún tipo de madeira de calidade, que tamén hai, pero digamos que as desventaxas que ten esta especie no monte son moi superiores aos beneficios que pode traer, non? Entón, este foi un dos problemas máis graves, digamos, do desvío dos obxectivos do plan forestal. En este momento, pois, estáse, digamos, facendo unha revisión dese plan para intentar buscar algunhas alternativas que poidan reorientar e reconducir a situación, non? É bastante complicada porque todo isto depende se hai voluntad política de facelo, non é un problema de que o monte este así porque é unha cuestión de tipo natural, non? Está así porque se plantaron unhas especies determinadas e esas especies pois, están causando uns problemas tamén moi determinados. Logo hai intereses tamén de tipo económico pois, que non impiden que se poidan tomar medidas nunha dirección determinada ou dificultan, non?
Entón, o que teria que haber era, digamos, unha conciencia social máis amplia que obrigase as autoridades a tomar medidas sobre este grave problema que está vendo agora. En esta revisión do plan forestal que se está negociando neste momento e que está prácticamente suspendida porque non hai consenso suficiente, pois que a sociedade obrigase as autoridades a tomar unha decisión sobre un problema que todo o mundo ve, e que o ven os expertos e o ve a cidadanía, é que hai un descontrol, por exemplo, pois no Monte Galego falta que sexa ordenado, hai un descontrol da especie do eucalipto que está convertíndose nunha especie que está desplazando as especies autóctonas e que está invadindo de forma desordenada o noso monte, non? E creando un problema gravísimo, non solamente de propagación dos incendios, porque dixemos que é unha especie con alta combustibilidade e inflamabilidade, por tanto, propágase moito máis rápido un incendio onde hai eucaliptos que onde hai caducifolias, senón que o que está facendo é que o monte, se siga así, vai a ser, no plazo de unhas cuantas décadas, vai a ser fundamentalmente de eucalipto, non? Porque as outras especies van a ir desaparecendo porque esta é invasiva, desplaza as demais especies. Por tanto, se non hai unha acción no plan forestal, non hai un consenso para reducir e confinar esta especie pois nun espacio, digamos, máximo, e non deixar de ninguna maneira que eso siga crecendo de forma desordenada, pois entonces o problema vai a ser moi grave, non? O que se precisa neste momento é esa reconducción e ese acordo, e para iso ten que haber unha amplia conciencia social sobre o problema do Monte. 3. Hai moitas empresas que están acabando os recursos naturais, non só en Galicia, no mundo. Que opinas ao respecto? É posible frear eso, controlalo de outro xeito? Bueno, isto é o problema, digamos, da explotación do medio natural, é un problema generalista, é un problema de tipo económico, non? É de tipo político tamén. Non é solamente un problema ambiental no sentido de non tirar papéis, é un problema que ten unha trascendencia incluso que vai máis alá das fronteiras dun país determinado, non? Porque hoxe en día o planeta está globalizado, é dicir, os intereses económicos trascenden as fronteiras, por lo tanto, hai intereses moi poderosos na explotación do medio, non? Hai que ter en conta, para darnos conta desta situación, que as 100 empresas máis poderosas do planeta emiten o 70% dos gases de efecto invernadeiro que afectan ao propio planeta. É dicir, é un problema económico e é un problema digamos, daqueles que teñen o poder suficiente como para poder tomar unha decisión en sentido contrario. É dicir, que o que nos fagamos como individuos é importante, pero debemos darnos conta que os cambios trascendentais que se poden facer para cambiar, digamos, o vector de desenvolvemento económico que hai neste momento, que é un desenvolvemento económico, digamos, de superexplotación dos recursos, por lo tanto, un problema que pode levar ao esgotamento das materias primas nun plazo, digamos, curto, e poñer en perigo gravemente o futuro do planeta se é que non se toman medidas drásticas. Pero hai que ter en conta que as medidas drásticas deben afectarlle fundamentalmente aqueles que son os que están os maiores depredadores do medio natural e que son os que realmente están sacando a maior cantidad de beneficios e aqueles que teñen o poder, non? Repito que estas 100 empresas, ademais que saliu na revista Nature, unha revista dedicada ao medio ambiente dun gran prestixio internacional, pois sinala as 100 empresas máis poderosas do planeta contaminan o 70%, o sea, emiten o 70% dos gases de efecto invernadeiro. Como é posible darlle a volta a isto? Pois cunha conciencia da sociedade sobre quen son os auténticos culpables desta situación. Por unha parte, adoptar medidas no plano local, non? Sobre, pois, intentando reciclar, botar os restos na recollida según a recollida selectiva que hai pois do lixo pois en cada concello, cumprir cada un como cidadano responsable pois sobre esa cuestión, pero isto, sendo importante, é insuficiente e implicaría que a xente ten que tomar nota políticamente de que hai un problema grave e de que hai un grupo, digamos, de presión
transnacional que é o que está creando un problema gravísimo que vai máis alá das nosas fronteiras. Por tanto, creo que deberíamos tomar conciencia sobre este outro problema e decirlle a esas 100 empresas, decirlle, está ben o que eu faga, recolle o lixo, poña o plástico neste contenedor, o vidro neste outro, a materia orgánica neste outro, o papel neste outro, pero vostedes están destruindo o planeta e estamos dicindo a nós que reciclemos. Oiga, empecen ustedes por reciclar, non? E por controlar esa actitude depredadora do medio ambiente. Por tanto, é necesario incrementar a conciencia política e identificar realmente quen son os culpables desta situación. Mentras non fagamos eso, o que estaremos facendo pois actitudes individuais que obviamente hai que facer, pero que son claramente insuficientes. Ti, como tamén negas o cambio climático, hai marcha atrás? Bueno, que hai un cambio climático é evidente, outra cousa é que dure máis ou menos. Na Idade Media hubo un cambio climático, un pequeno cambio climático, que así se chama, entre o 1400 e o 1600, que consistiu primeiro nun quentamento do planeta para despois un enfriamento que durou hasta cerca do século XIX. Por tanto, decir, cambios, o planeta está sometido, houve 4 glaciacións importantes, é dicir, o planeta quedou en moitas delas prácticamente coberto de xeo, precisamente primeiro por un incremento de temperatura previo. É dicir, que hai unha mecánica, digamos, xeolóxica do propio planeta que ten unha propia lógica. E logo é evidente que a actividade humana pode estar causando un problema, un trastorno incrementando os aspectos negativos destes cambios, non? Por tanto, eu creo que sí que hai un incremento da temperatura e desde logo que, seguindo o razonamento que expliquei no apartado anterior, habría que exixirle a esas 100 empresas que contaminan máis que ningunhas outras e que emiten a maior cantidad de gases de efecto invernadeiro, que tomen medidas e que non nos digan a nós que reciclemos se eles son os que están causando o 70% do problema, non? E nós causamos o 30%. Pois os que causan o 70% que se apliquen o conto, non? Entón eu creo que non debemos deixar que as árbores non nos deixen ver o bosque, non? É dicir, que se hai un problema non nos quedemos solamente naquilo que é secundario e deixemos o primario, que é o principal, digamos, á marcha. É dicir, que hai uns responsables moi graves e mentras, se nós non lle obligamos a esos responsables, que son os que están facendo a maior desfeita, a que actúen, o outro, pois, queda moi bonito, pero é totalmente insuficiente. Por lo tanto, hai cambio climático, non sabemos cal é a profundidade, non se sabe cal é a profundidade dese cambio climático. Evidentemente, se sigue así, pode ser bastante grave, e incluso pode amenazar pois, a moitísima xente que vive, por exemplo, pois, no litoral, porque podrían quedar alegadas pois, moitas cidades, e millóns de persoas estarían obrigadas a desplazarse desa zona. Sería unha catástrofe, non? Humana, non? Pero os problemas non se resolven simplemente con grandes discursos na ONU ou paripés montados pois, por aqueles que están contaminando o planeta para desviar a atención. Por tanto, necesitas un maior nivel de conciencia. É dicir, a humanidade necesita aumentar a súa conciencia colectiva e individual, pero se sempre iso foi necesario, agora é ainda moito máis necesario, porque digamos que hai forzas moi poderosas que son as que controlan realmente o que ocorre no planeta, e iso, se non hai conciencia do que está ocorrendo, se non hai, a xente non ten conciencia de cal é o verdadeiro problema, dificilmente vamos a poder resolverlo. Pero eu son optimista, creo que se vai a poder resolver, porque xa están ocorrendo cousas a nivel planetario, a nivel político internacional, que vai levar precisamente a que as cousas se fagan de unha forma moito máis democrática, aínda que isto non se vexa claro neste momento. Eu creo que hai tendencias, pero que esas tendencias, para que, digamos, teñan éxito, é necesario que vai acompañado dunha maior conciencia dos individuos. É dicir, a xente ten que aprender a coñecer que é o que pasa no seu planeta. Primeiro no seu concello, logo no seu país, e logo no resto do planeta. Hai que ter unha conciencia, digamos, máis alá de onde nos vivimos, porque os problemas agora son globais, non? A contaminación que nos producimos aquí non solamente lle afecta ao noso país, porque os ventos e as corrientes
atmosférica están desplazando a contaminación por todo o planeta. É dicir, eu podo estar sufrindo agora unha contaminación non producida aquí, precisamente Galicia non é o país que máis contamina, por moito que se diga que por persoa pois temos unha contaminación por medio de arriba do Estado, pero o problema é que somos moi poucos habitantes, entón, evidentemente, individualmente contaminamos máis. En definitiva, maior conciencia social. Outro tema interesante é o do comunal. Eses terreos que teñen moitas aldeas e que pertencen a veciños destas. Como se está xestionando este monte común? Estáse facendo ben? Ou podería sacárselle máis rendemento? Vamos, o monte comunal é un monte histórico de Galicia, desde a época dos suevos, por tanto, desde o século V para cá, é dicir, ten xa unha historia moi longa, é un monte moi importante desde o punto de vista porque hai, digamos que a terceira parte do monte galego está en mans dos montes comunales, son 600.000 hectáreas, é moi importante, pero é evidente que debemos adaptar ese monte á nova realidade. Antes dixen que o medio rural caracterízase porque hai un gran abandono, é dicir, que hoxe moitas veces é imposible nas aldeas que haxa xente que xestione eses montes, simplemente porque hai xente moi maior, xa non está en condicións de facer ningún tipo de actividade, desde logo, pois, preocuparse precisamente pola xestión do monte comunal, porque non ten xa, digamos, saúde, nin forzas, nin a idade necesaria para facer eso. Por tanto, hai que buscarlle unha alternativa aos montes veciñais. A lei de montes veciñais de Galicia pois contempla que se hai abandono dos montes en unha aldea determinada, pois que a Xunta de Galicia pode tutelar, e que podría facerse cargo da explotación dese monte. O mellor que teria que facerse é que a Xunta de Galicia, pois naqueles montes que hai moitísimas comunidades de montes, hai uns 3.000 e pico comunidades de montes no país. Unha parte delas están funcionando, pero hai outra parte notable que non está funcionando. E o mellor que habría que facer é que a administración se implicase moito máis, que axudase máis as comunidades que están funcionando a facer unha xestión moito máis responsable, digamos, da riqueza dese monte, desde o punto de vista económico e desde o punto de vista da protección medioambiental e a protección contra os incendios, e ao mesmo tempo, pois, naquelas outras en que é imposible a xestión veciñal porque non hai xente xa ou non está en condicións de poder xestionar, pois que sexa a propia Xunta de Galicia quen xestionase eses montes, pois dinamizando a economía desas parroquias. Entón, este sería un pouco a situación. E tamén habrá que modernizar, hai que poñer ao día a legislación, é dicir, que os montes veciñais xa non son o que era no século XIX, non? Que onde a xente pois, era unha sociedade fundamentalmente agraria e a xente estaba totalmente vivindo do medio rural, é dicir, tanto do medio agrario e do medio forestal. Por tanto, hai que ir a unha modernización desa lei permitindo a mobilidade de terras a favor das comunidades, digamos, do medio rural, pero con a implicación da administración autonómica, porque senón vai ser moi difícil poñer en valor na situación que está neste momento o país. É complicado pois que eso dé o resultado, dé o rendemento económico e o benestar, digamos, que lle correspondería pois ás sociedades do medio rural. Alberto, que opinas do tema da reciclaxe? Estamos reciclando as galegas e os galegos? Bueno, hai que distinguir o que é a recollida do lixo, non? Na que en xeral a xente pois recolle o lixo e leva os contedores, en términos xeral, aínda que hai algunha xente que non está facendo as cousas ben, a nivel individual hai algúns, pois, non sei como calificalos, irresponsables, non? Agresores do medio ambiente que tiran lixo pois en calquer sitio, abandonan unha lavadora pois aí no medio do monte, ou tiran como teñen pois outro tipo de preocupacións máis importantes, pois o mellor ir tomarse un café, pois en vez de levar a bolsa ao contedor, pois tiran, pois, cando van co coche, pois o deixan en calquer sitio. Eu creo que esas actitudes así un pouco, digamos, irresponsables, non? E antisociais van a menos. O problema é que o país, en xeral, recicla pouco. É dicir, o lixo que levamos queda amontonado ou queda en algunhas zonas, en algúns almacéns, porque aquí solamente se recicla pois, do orden do 15% do que a xente produce, do lixo que se produce no país. Por tanto, estamos moi por debaixo do que se recicla a nivel de Estado
e da estrategia que hai comunitaria, que sería reciclar polo menos o 50%, máis do 50% do lixo que se produce. Por lo tanto, hai que mellorar, pero por unha parte hai que mellorar a actividade cívica da xente, que creo que en ese camiño algo se avanzou nestes últimos anos, pero hai que exixir a administración que incremente o número de plantas de reciclaxe en todas as comarcas. Hai unhas 4 plantas e debería haber tantas plantas como comarcas no país, non? Senón, evidentemente, o que fai a concentrarse un exceso de lixo en algunhas plantas, sobre todo na Coruña, que se leva desde aquí a planta de Mostián na Coruña ou de Cerceda. O que hai que facer é diversificar, construir máis plantas de reciclaxe e reciclar máis do 50% do lixo e ir ao 100%. Esa sería un pouco a estrategia. E, sobre todo, deixar de producir materiales que non son reciclables, como o plástico, non? O plástico, por exemplo, termoestable, non? Que é un plástico que non se pode volver a reciclar, non se pode volver a facer de novo, hai que queimalo, e iso produce toxinas de contaminación atmosférica. Por tanto, habría que exixir a non fabricación de plástico termoestable para uso, por exemplo, doméstico, alimentario, ese uso cotidiano que se ves do supermercado con as bolsas, non? Eu creo que habría que intentar deixar de fabricar tanto plástico, sobre todo aquel que non é reutilizable, e ir a outro tipo de alternativas como, por exemplo, bolsas de papel reciclado, etc. É dicir, hai moitas alternativas, o que vai ser algunhas son máis fáciles, digamos, do punto de vista industrial, pero que se pode facer. Por tanto, hai que reciclar máis, sin dúbida, e hai que exixir a administración que recicle o que non xa depositamos nos contedores, que non o fai. E rematamos esta entrevista. Gracias por atendernos. Pero non temos deixar marchar sen que ti lle poñas o broche final cunha frase contundente que anima os galegos e as galegas a concienciarse do valor do noso monte. Bueno, eu creo que o monte é indispensable para o futuro, non? do país. Decir, non vai haber futuro se o monte galego non ten, digamos, non é capaz de sobrevivir a esta situación que antes definí como caótica, non? Por lo tanto, eu creo que o monte, o futuro do país está ligado ao futuro do noso monte. Por lo tanto, eu creo que esa é a mensaxe que había que deixar para que entre todos lográsemos que o noso monte, en vez de ser un lugar, un inferno de incendios forestales, sobre todo nesta comarca que hai bastantes incendios, se convirta nunha zona de creación de riqueza, nunha zona de alto valor ambiental, que sirva como sumidoiro de carbono, como, digamos, productor de oxígeno, que é fundamental para a vida, para evitar a erosión, para garantizar que a auga que se deposita no subsolo do monte poida permanecer aí e non desaparecer. É dicir, é necesario como equilibrio biolóxico e ecolóxico, é necesario o monte para o futuro do propio país, máis alá de unha cuestión económica, senón como unha cuestión puramente ambiental. Pero tamén, evidentemente, tendo en conta que a xente necesita vivir e, por lo tanto, necesita un monte tamén productor e que sea sustentable, é dicir, que sea compatible con, digamos, a protección da propia natureza.